Este, por lo tanto, un momento da máxima relevancia e abriga dunha forza política seria e dos seus dirixentes é ler ben o momento político actual e acertar para seguir gañando a confianza de máis galegos e de máis galegas. Daí nace o meu proceso de reflexión. Eu son perfectamente consciente que isto pois non é o habitual, que alguén se cuestione para seguir a fronte dunha organización despois de conseguir os mellores resultados electorais da súa historia. Seguramente por iso a miña reflexión de UP a moitos e variados análises, moitas lecturas, cando en realidade só hai unha lectura, e é que esta reflexión responde a miña forma de ser, a miña forma de entender a vida e a política, na que non hai que dar nunca nada por feito e hai que fuxir dos camiños trillados por máis que esta fose a opción máis cómoda e rutineira. Pero para min a importancia do reto que temos por diante é tal que non era posible deixarme levar nin pola inercia, nin pola rutina, nin pola complacencia, porque entendo que acomodarse cando está en xogo o futuro de Galiza teria sido un erro mayúsculo e seguramente un lastre no reto colectivo que temos por diante. Era necesario facer